Ola a todos, que tal, como estades? Se queredes atopar información, pois non sei, por poñer un exemplo, das orixes musicais dos nenos cantores de Tirol, pois o que podedes facer é entrar en internet e seguro que atopades un montón de información. Pero se o que queremos é buscar información sobre a nosa música, sobre as nosas tradicións, o mellor é vir a sitios como este. Estamos moi pretiño de Pazos de Borbén e hoxe imos a coñecer mozos e mozas a estrela máis rutilante, con máis poderío de toda a zona. Ela é Rosa de Moscoso. Como estamos, Rosa? Moi ben, moi animada. Aí como unha raíña, disposta a cantar e a contarnos... Disposta a cantar e o que faga falta. Pois esperamos a que te acabes de maquillar. Sí, que quero ir moi guapa. Pois nada, Non vos que termine. Pois veña, imos esperar un anaquiño que se acabe de maquillar. Empezamos de contado, non perdades detalle, Mentres a estrela de hoxe acaba de pintar o ollo, imos un momentiño ata Vigo. O día e a noite, a aldea e a cidade. E que ten que ver Vigo con Rosa de Moscoso? E quen é esta moza tan fermosa? Pois ela é Sandra, ven sendo algo así, como unha das moitísimas netas artísticas que lle foron saindo a Rosa dun tempo a esta parte. Sandra forma parte da agrupación cultural Fiadeiro, que por certo moi pronto visitaremos con máis tempo. Esta agrupación, como a todos os grupos que xurdiron nos últimos anos, intenta recuperar, rescatar, prolongar no tempo as danzas, as músicas, os traxes, as cancións que antes se cantaban nas leiras, nas esfolladas ou nos seráns. Pero para iso necesitan beber de fontes auténticas, aprender de persoas que o viviron como a Rosa e que para eles e para nós é un auténtico tesouro. Ela é un arquivo vivo, é moi vivo. Deste xeito, o vello volve a estar de moda, o de antes volve a soar con forza, voces distintas, izares distintas, a mesma canción. Debaixo daquel piñeiro, o meu amor está na cama. Cuando se queda dormido, o piño e baixa da rama. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la. Unha unión, unha diversión, teñen momentos de dormiren aquí. Dormen aquí moitas veces, cando se fai así moi tarde, queda mala noite, e ao mellor pasas un pouco a xente en beber, por non encontrarse coa policía, pois se quedan por aquí moi ben. Pero, bueno, eu quero moito a todos eles lle quero moito. Nada, a mí sorprendeume que se acordaran de tantas pezas e de que cantaran tan ben, porque non, o sea, acoplades vos moi ben as dúas, ademais bailan, tocades a pandeireta, como sodes tan familiares, pois, non sei, estamos cómodos. Gústame moito cantar. É que me encanta, Gústame moitísimo, moitísimo. E bailar tamén. Bailar tamén aquel punto que se dá para atrás. Que non sodes capaz de collelo. No. É que non sodes, Non, tamén non sodes. Tiña un punto de jota tan antigo, tan antigo. Non colle, non colle. É moi difícil, non entendo. Non é, Sandra. Si que é que ninguén o colle, Claro, collo. Xa está maquillada, mira que guapa deixaron. Unha maravilla. Ou non? Sí. Porque ti con que teres, Bueno, de ti non sabes ben, pero bueno, tamén estou un pouquiño frenada pola enfermedade, pola gripe. Entonces non sei, con tanta tos, igual non queres cantar. Como non canto? A mí dixéronme que Rosa tiña unha canción para cada cousa. Anque sea dúas. Eu teño aí un mozo que teño gana de botarlle unha bronca. Tes? Sí. Botámoslle xa, agora se vai falta. Unha copla, va. Botámoslle xa. Veña, va. Pensas que porque eres rico que te voy a dar la mano. También son ricos los cerdos y se llaman de marranos. Agora xa foi, non deixarás ir. A túa cabeza dache que sentir, é máis que pensar, e despois de feita non vale chorar. Gustoume, Sí. Teño que apuntala que te gustoume. Sí, señor, gustoume para contar ese mozo. Mira, de onde che ven a ti esa afición de cantar así? Pois, miña nai tamén cantaba moi ben, e meu pai tamén, e meus irmáns tamén cantaban todos ben.
Pero, a parte diso, meus irmáns non che son así alegres como a mí, porque eu canto aunque sea todo o día. Ti saliches o cascabel. Exactamente. Eu, aunque teña boa pena, non aparento. Eu canto e quen canta se un mal espanta. Desde pequena, desde nena, toda a miña ilusión era cantar. Salírame ben, salírame mal. Toda a miña ilusión era cantar. En cualquier sitio onde me encontraba, xa decían, aí canta Rosa. Miña nai había unhas estrellas de fío así redondas e ela compraba aquelas estrellas de fío e puñas a coser, claro, porque éramos 5 irmáns, non había máquina, e ela cantaba, e eu puñose a pé de miña nai, eu aprendía moitísimo de miña nai. En cambio, meu pai xa cantaba o portugués, mas meu irmán máis vello. A mí gustoume moito cantar. E dicíame así aquelas amigas, Rosa, cantemos un pouco. E cantábamos. Unha vez morreu aquí unha muller diante da miña porta, tiñamos que ensaiar aos reis, e dixo, vai, tamén tivo que morrer o xudemo da muller. E a xente cando sale a procesión do Santísimo, que empezo a cantar eu, xa chora, moita xente xa chora. Eu podía ter moita pena, mira, podía ter moita pena, pero sabía que cantar nunha labrada, ou nunha procesión, ou nun sitio cualquera, bueno, eu as penas deixabas atrás. E cantaba sempre. E sigo cantando. Antes cantábase máis, non? Cantábase moito, cantábase polas veigas, cantábase nas labradas, cantábase a sachar o millo. Nós temos o cantar de sachar o millo, o de coller o millo e o de ser folladas. Entonces, para todas as partes. Para todos os consejos. Pero é certo que se cantaba máis, en cambio agora non cantamos nada. Pois non sei, a juventud tamén o mellor non sabe ou non aprenden ou dedícanse máis a estudiar e non andan así polas veigas. Nós si que andábamos polas veigas a sachar, a cavar, a botar patatas e iso, e o tempo non se iba. Entonces tiñamos que acabar o día para ganar aquel sueldo e dedicábamos a cantar. Hai moita xente que di que é certo, que o tempo antes duraba máis. Duraba máis. Esta vai que rechispea, viva a aldea de Moscoso, é máis que en ela pasea. É bonito Moscoso, Ai, que non miraches nada. Moscoso había que velo desde ali, da traída da agua, dali. É que dali vese Moscoso todo. Eu criei-me naquela casa ali arriba, que aquela casa ali de arriba é nosa. Pero ali xa era a nosa diversión toda. Facíamos unha arfollada na galería, era o que había. Facíamos unha cantaría cualquera ali. Había unha festa, xuntábamos ali. Queríamos ir vestidos de carnaval, de farrapellada. Ali, todo ali. Xa non íamos ás leiras para cantar, pero antes sí, íbamos ás leiras naquele tempo que viña o trator a labrar todo o día. Íbamos cunha cesta de comida ás 11 do día, unhas chulas de fariña trija, daquela maneira. Bueno, unha cestilla de comida con un mantel alrededor, con as flores, pero o da dentro era moi pouco. Pero comíamos aquel bocadillo así, con aquelas chulas de fariña trija, e aquel pan de millo, e despois xuntábamos así todas nun rodelo, e xa empezábamos a cantar o cantar das labradas, que é moi bonito. Empezábamos aquí no centro para comer o desayuno, e despois íbamos para lá, sentábamos alá. Pero alá non cantábamos, porque non nos oía a xente, nós queríamos nos lucir, que éramos presumidas. Mira, tes ben bonita a horta, Teño. E tela chea de xente, ademais. Demais, mira quanta xente teño aquí. E non teño máis xente porque non lle avisei a nadie, senón é así. Eu vin antes unha veciña xa mirando pola ventana, Era esta muller que está aquí. Era ela. Rosa. Era Rosa. Rosa, veña, cántalle. Vai por vos. Asómate a la ventana, si no va a la ventanilla, y si no tienes ventana, a mi vera vida mía. Ay, siéntate a mi lado, ramito de alba buena, porque a mi lado respiras, que tengo la piel morena. Aldiña de Moscoso, todo é terriña chan, donde hai rosas e claveles, postas pola miña man. Ai, que quieres de mí?
¿Qué quieres de mí? Hasta el agua que bebo, permiso te pido a ti. Y ando matando y robando para mantenerte a ti. Ay, déjalo, déjalo, vida mía, que cuando nadie lo quiera, ya vendrá la vera mía. Que cuando nadie lo quiera, ya vendrá la vera mía. Queda tan tranquila, con esta voz. Cantas cancións sabes? Ui, non che podo explicar, pregúntale ao Chisco e mesa merche. A Chisco? A ver, Chisco. Chisco está por aí sentado no pulo. Ven pa aquí, trae a silla, anda, fai un favor. A ver, así me veño. Díxome que che preguntara. Cantas cancións sabes? Pois casi che respondería como dixo ela, pregúntale a Rosa porque non o sei. A verdade é que eu supoño que sabe moitas máis das que creemos, porque cada vez que ves aquí un día salta con unha nova, entonces non sei, eu penso que sabe toda unha vida de cancións. Chisco é un dos moitos mozos e mozas, mulleres e homes que veñen á casa de Rosa a buscar cancións. Bueno, agora xa non veñen a buscar, porque casi todo o que sei eu sabe el, pero ven máis por visitarnos, por facernos un pouco de compañía, e máis agora tiña que lle berrar hoxe, sabes? Berralle. Hai xa moito tempo que non ven. Ai, sí. Pero tamén me encaprichei, casi que entrou e me dixo que se lle viraba mal a cara. Canta tú, Rosa. Logo acompaño a seguinte. Tira. Esta canta a ti, e logo cantas outra con Chisco. Veña. Mañanita de San Juan los caballeros madrujan, los borrachos de mi tierra con agua se desayunan, ay la. Por andar de parranda, mira como eu vexo, coas pernas arrasto como un cangrexo. Por andar de parranda, mira como eu veño. Axudaime, daime aquí unha axudiña, que eu non me podo axudar, desta miña gargantiña, ay la. Seguir la parranda, muchachos, seguir la parranda, dejar de dormir, seguir la parranda, muchachos, seguir. Da banda do río asubíamos unha medra e a filla de meu sogro que está sejando na erva, ay la. Alfileres con files con flores, no hay respeto a los padres teniendo amores. Alfileres con files con flores. Mira que canta ben, Bueno, e ten unha memoria prodixiosa, porque é unha cousa tremenda acordarse de todo isto. Chisco, que significa ter a unha persoa como Rosa aquí á man? Porque é como unha biblioteca vivente, non? Era como... E, bueno, pues te imaginarás, nos en principio, claro, o noso traballo era intentar, aparte de recuperar, pues conseguir temas para montar no grupo, o que fora e tal, e foi en principio como decir, mi madre, porque esta muller non ten fondo. É unha, outra, e encima que tamén hai unha persona moi amiga miña que lle gusta moito a música tradicional que dice que non hai canción fea. Hai quen a canta ben e quen a cante mal. E Rosa é das que lle dan o floreo como lle ten que dar, catro notas que faga chegan ao corazón. De todas maneiras, vos conoceste o primer flechazo que tivo Rosa contigo foi bailando. Foi. E a coleta de pelo, que le vi unha bronca cando cortei. Ai, cando me chegou aquí que cortar a coleta, pañei un desgusto. E ti és moi rara. Porque me gustaba a coleta, muller, que me gustaba con aquel pelo que tiña un pelo, que hasta cheguei a cantarlle. Que lle cantaches o pelo? Que te cantei, díjoche. Di. Se pasares polo adro o día do meu enterro, dille a terra que non coma
a trenza do meu cabelo, a trenza do meu cabelo. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Daqui do alto do cacho hei de dar unha subida. Inda son quen era onte, inda non perdi no brillo. Ai la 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 la, ai la la la, ai la la la. San Pelayo de Moscoso, miña terra verdadeira. Fontiña, fonte da Gafa, campiña, campo da feira. Rosiña, a min costame moito levar este cantar. Eu sempre intento, pero se oyes cantar coa irmá, isto é maravilla, porque son anos afeitos a A irmá de Rosa. Claro, que isto é un cantar para a miña forma de ver moi complicado. Con Aida. Con Aida. A Aida témola aí. Pois Ai, daquela. pero Aida canta ben tamén e toca pandereta aquí. Aquí Fíjate, opinan Pois que viña as que damos veciñas. Claro. Aida, necesito que me toques a pandereta, ven. Ven pa aquí, ven comigo. Aidiña, tes que nos botar unha jota? Mira, vou te poñer aquí. Séntate aquí, nunha silla. Aí, ti canta. Los morenositos Dios y los blancos un platero. Come cosa que Diosito, por una moreno muero. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Unha voltiña por dentro, outra polo arredor. Así vai o que ven baila, así vai o bailador. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Baila con ela Francisco, no lle toques no mandil. Ele é casada de pouco, ten no home no Brasil. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ai, vai Rosa. Sí. Moreninho por moreno, teño yo botado. Ao tiar de cielo meu ao non vai de ser casada. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. A mí gustame moito coser. Gustame moitísimo, moitísimo coser. Bueno, toda a vida non, porque empecé a coser de 11 anos nunha fábrica de Don José Regojo que tiña en Amoedo. Caseime, o meu marido andaba ao mar, quedeime embarazada e dixo, bueno, agora, primeiramente quería os fillos e despois xa miraremos. Pero aos 36 anos tirei un carné de conducir. E non quixen ter o coche parado, fui traballar para Vieirasa. E despois, Vieirasa cerrou, e bueno, collín unha ruta de pescado. Collín unha ruta de pescado e anduve a vender pescado 5 anos, moi ben, moi divertido, un traballo moi divertido. E despois, miña nai enfermou, había que curar dela, miña irmán tamén estaba enferma, vinme e agarreime ao mesmo traballo. Non salo á chuvia, non salo ao sol, estou na miña casa, non me ocupo da vida de nadie, porque este é un traballo moi preso. É así. Ás veces baixo para aquí ás 7 da mañá, porque eu deito-me moi cedo. Ás 8 da noite, se pode ser, hoxe estou na cama. Entón, despois, ás 6 da mañá, bueno, venga, veño, tomo o meu cafeciño, e sento-me aquí, e ale. E, bueno, ímolo pasando ben por aquí, e levanto-me pola mañá, e se lle canto a costureiriña bonita. Bueno...
Costureiriña bonita, dime dónde está la cama. No poleiro das galiñas así, ai no, nunha feixiña de palla. A Virxen do Porto Vello non deixa máis de chorar. Chora por aquela xente, chora por aquela xente que deixa a vida no mar. Polo mar abaixo vai o meu amor, polo mar abaixo vai o meu ben. Polo mar abaixo vai unha barquiña moi achegadiña á vía do tren. Pero despois recordeime e dixo, non vou contar isto porque me dá ganas de chorar, porque o meu marido morreu no mar. Claro, era o que te iba a dicir, eu que se non se trae recordos. No, traime... Penas. Gústame cantalo, porque parece que ao falar no mariñeiro, que parece que diste así, meu marido foi mariñeiro, pero ao mesmo tempo venche unha pena moi grande. Claro. Porque parece ser que me... Sandra, cando morreu o meu home, eu pensei de non saber gobernar a vida, porque quedei moi mal, moi mal, moi mal. Como un barco que chega no medio do mar e non ten remos, que queda naufragado total. Puxo un ramo de flores pensando que había o cadáver, pero non o había, porque non apareceu, morreu no mar e non Tuvemos os apareceu. funerales. Despois daría 5 anos e fui ao Serán, se cantei, cando me deu as festas, non. Pero se hai un Serán, eu monto por riba de todo porque eu quero ir. Entón hai que andar para diante. Claro. A vida de Rosa non foi un camiño de rosas, precisamente, pero é a vida dunha muller auténtica, poderosa, con alegrías, pesares e, sobre todo, con música, coa música que lle sae de dentro. Rosa é unha estrela de verdade. Vai frío, estáse facendo de noite, pero ainda lle imos botar outra peza. Merchi, dime, benvido ao grupo, Gracias. Aquí este coro de voces brancas. Efectivamente. Merchi era de fiadeiro tamén. Sí, Era sí. todas as persoas que viñas a recoller. Sí, casualmente entramos por aquí pola porta o mismo día, eu creo, ¿no? Sí. Ah, sí? Sí. E además, facedes anos o mismo día, tía máis Rosa, non? Sí, o día 13. Cumplen día dúas 13. flores, dille aí. O día 13, sí, señor. Sí. Comprou dela, mas da miña que eu non lle dei. Ela deu-me, pero eu non lle dei. Lo que son parvo. Bueno, mozos, cantamos. Venga. Digo, cantades, porque... Bótalle. A novia, anca novia non chove, anca novia non chove. O meu amor está malo, aunque está malo non morre, aunque está malo non morre. Agora que ven a noite, ven a miña alegría, para ver os meus amores, que non nos vin polo día, que non nos vin polo día. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Arriba, Morena. Francisco, por ti me arrisco, por ti perdo mi donaire. Métete, fraile Francisco, Francisco, métete, fraile. Francisco, métete, fraile. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Esa da Morena de Merchi. Veña. Eu hei de ir ao río Miño, buscar a agua serena, buscar a agua serena, para me lavar con ela, que me din que son morena, que me din que son morena. Moreniña, moreniña, dame a túa morenura, máis vale de ti morena, que de outra la hermosura, que de otra la hermosura. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. ¡Yuhu! Dalle. ¿Qué? La vergüenza de los hombres es como agua de tronada. Llueve mucho en poco tiempo, no se le aprovecha nada. No se le aprovecha
Moitas gracias. Ai, que friño pasamos. No, non tiño frío. Eu non tiño frío. Toca comer, toca comer, toca comer. Ai, comemos alá abaixo, chisquillo que aquí vai. Comemos alá abaixo, que vai. Comemos alá abaixo, que aquí fai moito frío. Ten frío. Ten que ver Vigo con Rosa de Moscoso? E quen é esta moza tan fermosa? Pois ela é Sandra. Ven sendo algo así, como unha das moitísimas netas artísticas que lle foron saindo a Rosa dun tempo a esta parte. Sandra forma parte da agrupación cultural Fiadeiro, que por certo moi pronto visitaremos con máis tempo. Esta agrupación, como a todos os grupos que xurdiron nos últimos anos, intenta recuperar, rescatar, prolongar no tempo as danzas, as músicas, os traxes, as cancións que antes se cantaban nas leiras, nas esfolladas ou nos seráns. Pero para iso necesitan beber de fontes auténticas, aprender de persoas que o viviron como a Rosa e que para eles e para nós é un auténtico tesouro. Ela é un arquivo vivo, é moi vivo. Deste xeito, o vello volve a estar de moda, o de antes volve a soar con forza, voces distintas, idades distintas, a mesma canción. Debaixo daquel piñeiro o meu amor está na cama. Cuando se queda dormido o piño e baixa a rama. Moi pretiño de Pazos de Borbén e hoxe imos a coñecer mozos e mozas a estrela máis rutilante con máis poderío de toda a zona. Ela é Rosa de Moscoso. Como estamos, Rosa? Moi ben, moi animada. Aí como unha raíña, disposta a cantar e a contarnos... Disposta a cantar e o que faga falta. Pois esperamos a que te acabes de maquillar. Sí, que quero ir moi guapa. Pois nada, Non sei que termine. Pois veña, imos esperar un anaquiño que se acabe de maquillar. Empezamos de contado, non perdades detalle, Mentres a estrela de hoxe acaba de pintar o ollo, imos un momentiño ata Vigo. O día e a noite, a aldea e a cidade. E que... Ola a todos, que tal, como estades? Se queredes atopar información, pois non sei, por poñer un exemplo, das orixes musicais dos nenos cantores de Tirol, pois o que podedes facer é entrar en internet e seguro que atopades un montón de información. Pero se o que queremos é buscar información sobre a nosa música, sobre as nosas tradicións, o mellor é vir a sitios como este. Estamos... Unha diversión, teñen momentos de dormiren aquí, dormen aquí moitas veces, cando se fai así moi tarde, queda mala noite, e ao mellor pasas un pouco a xente en beber, por non encontrarse coa policía, pois se quedan por aquí moi ben. Pero, bueno, eu quero moito a todos eles lle quero.